Estamos a xoves, hoxe o derradeiro programa desta media tempada antes do parón das festas en 2025 de Saúde e Conciencia, como sempre, con Glenda Rodríguez, con Martín Iglesias e con Tino Pérez. Que tal? Moi bons días. Hola, bons días, que tal? Que tal? Bueno, para pechar este 2025, supoño que un programa igualmente interesante que os que temos ata agora, non? Sí, hoxe, para introducir este programa, vou decir unhas palabras de Glenda que nos escribiu para introducir todo o tema. Ben bonitas, por certo. Por fin unha introdución decente. A ver, non o quería dicir, pero Cada día damos milleiros de pasos sen pensar niso. Camiñamos, corremos, permanecemos de pé e durante todo ese tempo hai unha parte do noso corpo que sostén o noso peso corporal, os pés. A pesar de seren a nosa base, moitas veces esquecémonos ata que aparece o dor. Para falar hoxe deste tema contamos con Manuel Vidal, graduado en Podoloxía, e máis coñecido como Podomanu, divulgador científico nas redes con centos de milleiros de seguidores. Bos días, Manu. Hola, bos días. Que tal? Gracias por aceptar a nosa colaboración. Nada, gracias a vosotros pola invitación. Para empezar, por que son tan importantes os pés? Que problemas de saúde xeral poden ter relación directa con eles? Bueno, os pés son moi importantes porque son os cimientos do corpo. Ao final damos 10.000 pasos ao día e ao longo de toda a nosa vida pois camiñamos o equivalente a 4 voltas á terra. Ao final os pés a cargar con tanto peso teñen moitísimas patoloxías, fascite plantar, neuroma de Morton, todo tipo de dores, de fracturas, problemas dermatolóxicos como as uñas encarnadas, os fungos, e que no o pé é un universo. Existe unha molestia no pé que se normalice en exceso e que non deberíamos? Sí, bueno, moita xente sufre de fascitis plantar, é dicir, nota un dor nos primeiros pasos da mañán e o normaliza. Non acude ao podólogo para tratalo. Tamén pasa moitísimo en consulta que chega a xente cas uñas encarnadas superinfectadas. Entón, se tenemos un dor no pé ou notamos que a uña empeza a cravarse, hai que vir antes de que a situación se cronifique, porque logo a solución é moito máis complicada. falando disto de uña encarnada, se te parece vamos facer un repaso das dudas máis frecuentes que hemos atopado en torno ao cuidado dos pés. Eu creo que a primeira xa ven moi de cara, que é como debemos cortar as uñas correctamente. Bueno, isto é un tema incluso de debate entre os diferentes podólogos. Algúns dicen que hai que cortar as rectas, outros que non. A ver, eu son dos que dicen que hai que cortar a uña seguindo a forma do dedo, porque o que di que hai que cortar as rectas, hai uñas que é imposible cortar as rectas. Entonces hai que adaptar o corte a cada uno. O ideal sería ir a un podólogo e que en función da túa uña que el te explique como tes que cortala. Falando desto, que é exactamente unha uña encarnada? Que decir, para os nosos ouvintes, por que se produce? Pois prodúcese ao final, bueno, hai varias causas. Hai xente que se lle encarna a uña porque leva un calzado moi apretado, outros porque teñen a uña en tella, é dicir, é unha uña que se dobra sobre si mesma e crávase nos laterais, outros é porque teñen un exceso de tecido graso aí no rodete da uña, na zona lateral. Hai diversas hai diversas causas, pero bueno, o suyo é acudir ao profesional que en función da causa poñerlle un tratamento. Tamén hai solucións definitivas para a uña encarnada, moi sinxela, simplemente anestesiando o dedo e cortando a uña, digamos, ata a raíz, botaselle un líquido que se chama fenol, e iso o que fai é que ese lateral da uña deixe de cravarse. Unha solución indolora e moi sinxela que non precisa de baixa laboral. Mira, seguindo con estos temas, que características debería ter un calzado saudable para o día a día, para a xente, para camiñar? Que errores cometense a miúdo cando imos á zapatería a elixir un par de zapatos? A ver, eu penso que o principal erro é que
escollemos un zapato demasiado apretado. Os zapatos moi apretados ao final poden empeorar situacións como o soanete, tamén poden atrofiar o que a musculatura do pé, esa musculatura do pé axuda a evitarnos de lesións nun futuro. Eu penso que ese é o principal error. Estiven botando unha ollada polas túas redes. Estou moi contenta porque vin un dos vídeos que fixeches que falaba de exemplos de calzado moi famoso hoxe en día. Pareceu moi curioso e a verdade que moi ben ese vídeo, gustoume moito. E falabas das Crocs que non son o máis recomendable, non? Porque non teñen esa suxección. Eu te dou as grazas porque parecenme espantosas. Pero agora xa temos un motivo de peso científico que se sirve para iso este programa. Eu xa gañei un pouquiño. Sí, efectivamente as Crocs pois non son o calzado máis aceitado. Sei que hai moitas persoas no hospital, moitas enfermeiras, moitos médicos que utilizan, pero é un calzado que non suxeita o pé, un calzado que non agarre ben o pé, sobre todo na zona traseira, pode xerar problemas. É moi utilizado porque é sinxelo de lavar, pero o resto son todo cousas malas. E falando de calzados que están de moda, ahora está moi de moda o calzado barefoot, non? Poderíamos explicar o que é, e se é adecuado para todo o mundo? Porque sí, o calzado barefoot é un calzado que é o máis similar posible a andar descalzo. Un calzado que doblase moito, ten a punteira ancha, digamos respetuosa ca forma do pé. É un calzado que é prácticamente igual que andar descalzo. Sobre si é recomendable para todo o mundo, pois a resposta é que non. Si que é moi recomendable para os nenos sanos, que non teñen problemas nos seus pés, pero en adultos, inda que hai adultos que os poden levar, este tipo de calzado fai que o pé teña que traballar máis. Entón hai que ter cuidado. Cousa diferente é o calzado con punteira respetuosa, que iso sí que é recomendable para todo o mundo. É dicir, a punteira ancha, sí, para todo o mundo, e o calzado que é barefoot, como ir descalzo, pois iso sí que hai que andar con máis reparo. É que incluso nas redes, supoño que o viches, hai sempre desinformación. É unha das cousas que vin eu en común estes días, sabes, que o algoritmo buscas unha cousa e agora salme continuamente. Que é que o barefoot, en algúns lados, defenden que sustituye as plantillas típicas do calzado. Eso vos non o vistes? A mí é que me parece continuamente agora. É falso, non? Sí, claro. O sea, é como ti colle unha señora maior de 80 anos e dille que se poña barefoot. Pois, obviamente, non hai xente que ten unha enfermedade, un problema nos pés, e que as plantillas vanlle beneficiar. Isto é como en todo, tamén pasa no voso campo. A xente que din que ti te enfermas por non comer ben, e se empezas a comer ben, melloras, hai xente que non pode, que vai mellorar esa situación, pero que non por comer ben, se tes hipercolesterolemia familiar, por exemplo, vas mellorar a situación. Hai veces que, por moito que fortalezcas o pé, non vai ser a solución, por así dicilo. Mira, ahora que falaches das plantillas, eu quero facerche unha pregunta que ten que ver con ese mundo das plantillas. Hubo unha época na que cando ibas a mercar calzado deportivo unha tenda, preguntabanche se eras pronador ou supinador. Que sentido ten isto, que significa e que consellos podes dar ti con respecto a isto? Bueno, iso foi unha moda que houbo... Unha campaña de Decathlon, pode ser? Que se moi de moda, algo así, non? Basicamente. Non nos pagan. Claro, a realidade é que todos os pés pronan e todos os pés supinan. O tema é canto pronan, canto supina e en que fases o fan. As persoas que son moi pronadoras, que teñen pés planos, sí que vanse beneficiar dun calzado
máis estable, que teñan máis estabilidade. E os supinadores tamén, a un supinador tampouco lle podes poñer aí algo moi blandiño. Entón, eu a clave que che diría é que hai que individualizar sempre. Si, falando desto do calzado de facer deporte, de running, agora todo o mundo que empeza a facer deporte, a correr, hai veces que compran xa zapatillas de última generación que utilizan os corredores de top, vamos, de competición profesional. Son recomendables tamén para calquer tipo de persona? Digo polo isto de placa de carbono. Sí, placa de carbono. Sí, non, neste caso non. As placas de carbono só se vas beneficiar delas se corres por debaixo de 4.30, 4.15 ou incluso 4 minutos o quilómetro. Se as utilizas correndo máis lento, ao final a media suela é dun material moi reactivo, pero se non vas rápido non vas a aproveitar iso e incluso favoreces a inestabilidade do pé. Entón, se eres pronador e non eres moi rápido, podeseche complicar a cousa. Volvendo un pouco ao noso día a día, creo que se hai unha guerra que temos en común, tanto nós, no, a enfermería como vos, é o pé diabético. Por que as persoas diabéticas deberían cuidar os pés? Bueno, porque ao final o pé diabético é unha das causas as causas máis común de amputación do membro inferior. O pé diabético, como vos sabedes, comeza pola prevención. Entón, ao final, o que aporta o podólogo ao pé diabético? Pois, eu estudei na Complutense, que é unha unidade de pé diabético moi importante, e din que, ao final, o podólogo é o internista do pé, porque fai os desridamentos, tamén pode facer a cirurxía de pé diabético de salvamento. Tamén unha cosa moi importante, que é o que penso que máis nos diferencia, manexa a descarga, que a descarga e a biomecánica do pé diabético é o máis importante, con diferencia. Se tes un primeiro metatarsiano moi baixo e fais unha úlcera aí, pois ese pé hai que descargalo. Entón, eu penso que aí o podólogo é unha figura moi importante que pouco a pouco vai introducíndose na sanidade pública. Sí, a raíz desto tamén nos xurde, no, a pregunta de cada canto sería recomendable para unha persoa sana visitar o seu podólogo? Mínimo unha vez ao ano, se unha persoa sana. Se tes algún problemilla e tal, pois xa che dirá o podólogo. E se es un diabético, pois vai depender do risco que teñas. Por exemplo, se tes amputacións previas, pois tes que vir mínimo unha vez ao mes. Se tes deformidade como dedos en garras ou anetes cada 3 meses, e se tes neuropatía o mesmo, cada 3 meses. Para aclarar un pouco os ouvintes, no, este tema do pé diabético, que o vemos un montón na consulta, no, a persoa diabética ao longo dos anos da súa enfermedade pode aparecer un problema de neuropatía, deixar de sentir, no, o que conleva pois que podemos facer unha ferida e non ser conscientes, e tamén pode ir unido a un problema de circulación. Que consellos podemos dar no seu día a día para este cuidado, non? Pois supoño que vixiar todos os días se apareceu algunha herida, secar ben, que soedes decir vos na consulta? Sí, pois un pouco que acabas de comentar, vixiar os pés, secar ben entre os dedos, incluso tamén cun secador de pelo, pero ten que ser con aire frío, non con aire quente. Mira, isto sempre hai moita controversia, sí, verdad? Nas guías, vale, moi ben, o apuntamos. Sí, con secador, pero de aire caliente. Visita o podólogo é moi importante, moito cuidado ao cortar as uñas, porque é xente maior normalmente que non
ten un bo pulso, non ve ben, entón cortar as uñas se és diabético sempre no podólogo, moito cuidado co calzado, ten que levar calcetíns sen costuras e calzados sen costuras, porque calqueira pequena ampolla pode derivar nunha úlcera, e a úlcera pois termina en amputación. E para acabar, que non temos moito tempo hoxe, que mensaxe final che gustaría dar a quen as persoas que nunca acudiron a un podólogo? Porque nós recomendamos ir ao podólogo, pero a veces son un pouco reacios. Sí, pois que é fundamental, como as persoas que van ao dentista unha vez ao ano, pois o podólogo igual, o mesmo. E se temos calquer tipo de problema nos pés, tamén o podólogo, que ao final é o especialista do pé, e de pé e tobillo, que é o único que vemos todo o día. Problemas de pés e problemas de tobillo. Entón, calqueira cousa que necesitemos, pois por aquí estamos. E desde que idade recomendas ti acudir ao podólogo? Unha persona sana, desde que idade debería empezar a ir a facer a revisión anual que dis? Sí, unha persoa que é sana, pois mínimo unha vez ao ano, pero se tes dor ou o que sexa, pois antes. Sí. Desde que idade, máis ou menos? Dende que idade? Sí. Vale, pois en nenos eu recomendo facer sempre a primeira visita ao podólogo aos 3 anos, porque se logo hai algunha deformidade e temos ese primeiro check, esa primeira visita aos 3 anos, xa podemos ver unha tendencia, se vai a peor, se vai a mellor. Pero tamén lle digo aos pais que se ven algo raro, que o leven antes dos 3 anos. Non hai que esperar. Eu beso nenos de meses, incluso de días de idade. E onde podemos encontrarte para aprender máis sobre a saúde do pé? Xa falamos que tes redes sociais, non? Pero tamén traballas nunha clínica. Exactamente. Bueno, eu teño as redes sociales con mi perfil Podomanu en Instagram, TikTok, Facebook e YouTube. E tamén podedes encontrarme en Santiago de Compostela, na Rúa do Vilar, número 48. Para pedir cita podedes escribirme a través das redes sociales, sobre todo Facebook, Instagram e TikTok. E tamén teño a página web, podomanu.com. E tamén dispongo de un servicio de consulta online, obviamente, pois para temas de uña encarnada ou de callos ou de pé diabético non é o máis recomendable, pero se temos unha lesión tipo fascitis plantar, neuroma de Morton ou alguna tendinopatía do pé, as tendinopatías responden super ben e as fascitis plantar responden moi ben ao exercicio terapéutico. Desa maneira sí que se pode traballar vía online, a través de videollamada. Iso anotado queda para os nosos ouvintes. Deixan facer unha última pregunta que lle facemos a todos os nosos invitados, que xa é máis persoal. Sí. Que é, que momento para ti é saúde? Por exemplo, tomar un café despois de comer ou como lenda a siesta despois de traballar. Que momento para ti é saúde? Hai que parar de poñer ese xente. Para mí o máis importante é o momento da comida, facer unha comida cun plato maioritariamente vegetal. Eu non son vegano, pero sí que penso que unha alimentación basada en plantas é o máis respetuoso para o teu corpo e tamén para o planeta. E, por suposto, o momento do deporte, de facer forza e se ir a correr, aí está a auténtica saúde. Vale, moi ben, moi boa resposta. Casi todo o mundo nos dice deporte, eso sí. Imos ben. Por moitas gracias, mano, gracias por... Nada, non te roubamos máis tempo. Veña. Hasta aquí rematamos o programa de hoxe. Teño que darvos as gracias porque estivestes toda esta tempada, bueno, o que vai de ano con este programa, e espero que esteades a partir de 2026. Na semana do 12 de xaneiro empezamos, é dicir, sería o 13, 14, 15. Vos parece? Ajá, perfecto. Sí, pues moi ben. Sí. Estamos. Boas festas. Vemos. Igualmente. Igualmente. Boa ano. E boas festas aos ouvintes tamén.